Fran me quería lanzar unha indirecta con unha botella de auga aquí posta, pero eu que si quero dar as gracias por organizar este extraordinario acto que se merece Antonio, que se merece o Partido Galeguista e que vos merecedes todos vos. Pero bueno, amigos e amigas, non remato de subir estes tres escalóns que levan esta tribuna para presentarvos unha posibilidade ou unha expectativa. Non quero facer eso porque estaría imitando o que fan outras formacións políticas. E mirade, para facer o mesmo que fan outros, quedo na casa, porque non merece a pena. Nos queremos dar, queremos levar adiante algo diferente e fora desa impresión que dá a pizza de 3 ingredientes que está agora mesmo no convertido concello. Pois mirade, tampouco vinen aquí para presentaros un produto político publicitario, ni para padriñar a típica expectativa que conleva o surgimento dun candidato máis ao concello de Ourense. Non, para iso tamén me quedaba na casa, porque con toda a franqueza as expectativas mediáticas non me interesan e os produtos publicitarios son uns enganabobos para creerlos. Se me permitides que vos lo conte, estou aquí para ser un máis de todos vós, para ratificar esa suma multiplicadora que se xunta baixo as históricas siglas e o proxecto do Partido Galeguista, para xuntar esforzos e para axudar a pôr en marcha a unha esperanza na que teño fe e que se preferencia precisamente en Antonio Troitiño, candidato xa galeguista á alcaldía de Ourense. Logo de min falaramos Manuel Soto, noso secretario xeral do Proxecto Galego, e Antonio de Galeguismo aplicado en Ourense. Xa levades 2 aplausos, pero estes 30 anos que levo de militancia do Partido Galeguista danme a autoridade moral para falar do fundamental que é ter fe no proxecto e a esperanza inquebrantable de verlo realizado. E se vos parece, amigos e amigas, imos empezar este acto cun adianto de como vai rematar, un adianto do que o proxecto do Partido Galeguista para Ourense vai a obter o 27 de maio. Porque estamos aquí para que se nos escoite, para que se escoite a nosa forza. E vou deletreado. Ourense necesita algo mellor que o que ten. Ourense necesita un alcalde galeguista. Para o noso candidato, para Antonio Troitiño, pido vos este terceiro aplauso da tarde. Que se escoite que non estamos aquí. Que se escoite forte. Que non estamos aquí únicamente para participar nunhas eleccións. Que aqueles que desgobernan Ourense desde a alcaldía ou desde a suposición sepan que non estamos de paso. Os galeguistas estamos aquí para quedarnos, para presentar e representar axeitadamente a ciudadanía, para gañar, porque gañar é o único verbo que sabemos conxugar. Para gañar as eleccións municipais, pero ollo, esas eleccións son só a primeira etapa dun proceso que xa non ten volta atrás, e do que vos sodes xa e seredes máis ainda no futuro os protagonistas principais. Por iso algún día no futuro os que hoxe estamos aquí poderemos decir con orgullo: eu estaba no acto galeguista do Simeón do 2007. Aquel día mudou a historia da cidade de Ourense para sempre. Así é como se construe a historia, participando activamente, asumindo o protagonismo de escribirla, non deixando que sexan outros os que escriben por nós, porque, amigos e amigas, queixarse cada día do mal que o fan as cousas os que están no goberno ou na oposición xa non chega. Fai e hai que comprometerse e hai que facer que outros se comprometan. Nós temos que ser o motor de arranque, os creadores da opinión social, os que temos que tirar do carro co noso traballo e cos nosos votos, para que as cousas cambien a mellor e non perdure ese máis do mesmo co que os 3 mosqueteros do Concello queren escenificar un cambio insistente no que a única premisa é que todo siga igual que leva sido sempre. Amigos e amigas, en maio os ourensáns non imos elixir un alcalde pedáneo. Non imos elixir un alcalde pedáneo dun barrio ou dunha parroquia de Carballiño, de Nogueira, de Remuín ou de Leriz. Ourense non se pode permitir o luxo
de ter un alcalde manexable e manexado cun mando a distancia, como se fora unha boneca en particular, a que le pagamos o poder. Calculaine os son daqueles que desde máis ou menos lonxe moven os fíos segundo lle interesa impunemente. Por eso os galeguistas non quixemos, como fan outros, acudir á sección da charcutería do supermercado político ourensán e provincial para comprar algúns kilos de candidato envasado ao vacío. Deses que enganan a vista, porque veñen moi ben envasadillos, ben presentados, eu non cae na conta moitas veces que son insípidos, incoloros e inodoros por natureza. Non, Ourense non pode mercar alcalde nas rebaixas, nin das liquidacións de políticos descatalogados do PP, do PSOE ou do BNG, como tampouco se pode permitir o luxo de aceptar resignadamente que ocupe cadeira na corporación a oferta semanal de kilo de chourizo ou de paté así nas hierbas, ainda que cumpla con registros sanitarios a nivel estatal ou da terra galega. Ourense necesita un alcalde de verdadeira talla política, rodeado dun equipo valente e solvente e capaz, que pinte e que se faga escoitar en calquera instancia, que estableza vínculos afectivos e efectivos ca cidadanía, en vez de estableceros o seu bandullo ou coas contas correntes súas e os seus amigos. En definitiva, os ourensáns necesitamos algo mellor. Necesitamos algo mellor que o que os tres mosqueteiros que actualmente xogan os seus floretes de pega no Concello poden ofrecernos. Necesitamos o que hoxe temos, un candidato galeguista, Antonio Troitiño. Porque podemos dicilo con orgullo, o noso candidato está reclamando un cambio tamén en Ourense, o sea que dale un aplauso a él. Sabemos e quererlo dicilo con orgullo. O noso candidato non é unha expectativa, senón que é unha esperanza para a cidade de Ourense. Antonio non é un produto publicitario ou un deses candidatos mediáticos que aportan moito ruído e poucas noces, senón que é unha acción de valía contrastada. Nos levaremos a Troitiño ao Concello para que Ourense deixe de ter alcaldes pedáneos e teña un alcalde como Dios manda, un alcalde como merece. Queda un longo camiño xuntos, pero, sabes, estou absolutamente seguro de que sendo nós mesmos e rexeitando ser máis de lo mismo, os cidadáns confiarán na proposta galeguista e chegaremos á meta. O pasado xa non ten arreglo, pero o futuro empeza xusto neste mesmo momento. Moitas gracias, amigos e amigas. En Ourense, o galeguismo camiña cara ao Concello e faino con marcha firme, coa esperanza e con fe. Ninguén vai retarnos. Gracias.